Que tal, como están? Benvidos a un novo Preguntoiro Xa saben que esta semana temos uns Preguntoiros moi especiais Estamos a falar coa xente que está involucrada Na celebración desa carreira pedestre Que terá lugar o vindeiro domingo, día 25 Oxeimos falar con parte imprescindible nesta carreira Pola atención que dan os corredores E, nalgúns casos, pois tamén a xente que está mirando a prova Falamos con Esther Puente, que é a coordinadora do Departamento de Socorro e Emerxencias da Cruz Vermella de Santiago. Esther, benvida, moi boas. Boas tardes, grazas. E temos tamén connosco por parte do Colexio Oficial de Fisioterapeutas de Galicia unha abogal de Pontevedra que é este Estrella Pallín. Estrella, benvido, moi boas. Boas tardes. Pois, como decimos, dúas entidades asistenciais que están aí ao pé do cañón para que todo este a ben e non pase nada grave durante a carreira. Vou comezar pola Cruz Vermella, porque me contes, Esther, que un pouco o... como vos establecedes vos na, na carreira. Tedes un, unha carpa na, na Praza do Obradoiro para atender ali, pero non sei tamén que ti onde estás situada neste caso. Bueno, eh, nos temos un dispositivo bastante grande que o que vai a cubrir a totalidade da carreira. Estamos apoiados por outras entidades dentro de, de o que a, a vida da cidade como é Protección Civil e o 061. Eh, basicamente o, o que nos vamos facer é a atención sanitaria en sito do, dos corredores da, da carreira, dispoñemos de un posto médico avanzado na Praza do Gradoiro a chegada a Meta, onde van a estar apoiados tamén por un personal sanitario que os vai a acercar e vai a facer a primeira atención. E logo temos postos eh, dispersados por todos os puntos clave da cidade, apoiados por, por unhas cinco ambulancias da, da nosa organización. Bueno, todo ben coberto, non? Parece que sí. <laughs> e, por parte do Colexio de Fisioterapeutas, xa levan tamén algúnas edicións colaborando coa carreira, con esa carpa tamén que está na Praza do Obradoiro para atender os corredores que, que chegan, cal é esa atención que, que prestades vos? Pois na propia carrera o que fai o colexio pon a disposición dos corredores servicio de fisioterapia, máis de fisioterapeutas que son xa profesionais que le van a nos traballando e tamén en esta ocasión van vir os alumnos da Universidade da Coruña eh, acompañados por un profesor tamén para titorizalos. Un pregúntase, son alrededor de 6.000 corredores inscritos Bueno, entre divididos na carreira dos nenos, na carreira do, dos adultos, pero non sei se dá desabasto nesa, nesa carpa. Pois a porque verdad... a verdade... é que sempre vemos moita xente ali facendo cola porque quere atención, non? A verdade é que non, a verdade é que os servicios deberían ser moitísimo maiores, pero bueno, xa ali faixe unha orientación ao deportista para que posteriormente pois acuda a un centro de fisioterapia porque na maioría dos casos as lesións non son lesións agudas senón que se veñen producindo dende antes entón é, é aconsellable que vayan despois tamén. Ou sea, quedades tamén unhas recomendacións, sí. non non é o tratamento ali no momento, senón que que os orientades un pouco. Sí por parte da Cruz Vermella, digo que, que na carpa de fisioterapeutas hai, hai moita cola, e moita xente que quere ser atendida, na da Cruz Vermella agardemos que unha xa tanta, porque non sería vos sinal. Esperemos que non, de todos modos estamos para prevenir que, que houbera calquer tipo de problema sanitario, apoiados tamén polos fisioterapeutas, e poder facer atención, evidentemente, canto menos atención teñamos, mellor para todos, pero bueno, estamos para que o que poida pasar. E que, que o que se soe atender por parte da Cruz Vermella na, na carreira? Que lle soe pasar os corredores e mesmo tamén, como decíamos, a xente que está vendo a, a prova, que tamén lle pode pasar algo, ali a estades tamén, non? Bueno, eh, principalmente o que é eh, patologías, de, patologías de, de tipo deportivo, uh -huh. que poden ser eh, pois, pues desde calambres, traumatismos, caídas, eh, se fai moito calor tamén pode haber lipotimias, golpes de calor, eh, bueno, é eh un poquito variado, que é cuestión do público, son en concreto os corredoires, hmm. pero que o público, pois, pues, bueno, calquer tipo de patología de base que poida ter unha persoa ou mesmo calquer tipo de, de incidente que poda pasar na, na beira rúa. Hmm. Entón, eh, temos unha atención integral a, a calquera dos dous. Non sei se tes algún dato en concreto ao longo de, destes anos da colaboración da Cruz Vermella, de cantas atencións pode, pode haber durante unha proba? Bueno, temos hemos tido anos de de 30 atencións, Quizáis o mellor ano que tivemos foron 30 atencións <laughs> de de corredores ata incluso chegando a centenar de de atenciónes eh, no pe no peor ano. Bueno, son aproximadamente Son son bastantes, pero como dicíamos, de 6000 participantes, 6 pues Está moi ben, está ben, ¿no? está ben. <laughs> falamos a, a Cruz Vermella, está durante todo o, o, traxecto e tamén no final, no principio, no final hai postos para, para o que poidan pasar <laughs> e o, a carta de fisioterapeutas, pois pues, a súa atención é máis cando remata a, a, a carreira pero non sei, Estrella, se poderías dar algunha recomendación para os corredores antes de lanzarse a aventura moitos, que o mellor non corren habitualmente si participan nesta carreira os que xa son atletas e soen correr, pois mellor xa saben máis cousas, pero algunha recomendación de como se teñen que preparar antes? Pois, pues, eh, como ti comentas, en moitos casos a xente que vai facer estas probas non está feita a un exercicio físico frecuente, nin tan intenso. Entón, o primeiro que teñen que ter é moita prudencia. É eh, dicir, que eles estén seguros de que poden rematar a carreira E se non poden, pois que a súa propia vontade Lles deixe rematar a tempo e eh, dicir, abandonarse preciso antes de lesionarse é, eh, previa a carrera o que deben facer todos, pois preparar todos os texidos, todas as articulacións, movimentos de estiramento curtos e rápidos, movilizaciones articulares, isto é algo que máis ou menos sabemos un pouco todos, pero hai que dedicarlle tempo, é necesario. Despois, durante a carrera, é moi importante manterse ben hidratado para a prevención de lesións e para o correcto funcionamento do organismo en xeral. E despois, ao final de todo, é fundamental que, digamos, a volta a volta á normalidade se xa lenta e progresiva. É dicir, non parar en seco, levas un moito tempo facendo un exercicio de intensidade elevada, entón, ir pouco a pouco, controlar a frecuencia cardíaca, a frecuencia respiratoria e, sobre todo, estirar. Fundamental estirar, dedicarlle 30 segundos a cada estiramento que se faga de todos os músculos que entraron en exercicio durante a proba precisamente falabas de desa de hidratación, de recomendacións durante a carreira, tamén lle quería preguntar a, a, Esther que tamén moitas veces atendedes lipotimias, como ben dicías, ou mellor toca unha mañá de, de moita calor, que recomendacións lles darías aos corredores para que non teñan ningún percance? Principalmente hidratación, que a principal parte de la principal, vamos, unha das principales eh, factores que influyen a, no que é a, a carreira, non? Eh, sobre todo tamén tomar un desayuno apropiado para o exercicio físico que se vai facer, eso xa me pode dicir <laughs> mellor a miña compañeira Estrela, pero pero si sí, sobre todo un, un bo desayuno, adecuado exercicio físico que se vai facer, unha boa hidratación e sobre todo controlar moi ben o corpo, non o que non non facer uns uns sprints moi moi fortes e e queimar o que non o que non se de queimar e ao final que que faga un fracaso, non o, o que o o corredor dentro de da prova é que é certo que nesta carreira popular pois hai moita mestura. Por un lado, hai adultos, en, entre os adultos pois hai os adultos que soen correr, incluso atletas que son profesionais, e logo hai afeccionados e que moitas veces pois participan nesta carreira, pero non fan moitas máis carreiras ou moito máis deporte. E logo temos tamén a parte do, dos nenos, dos máis cativos, que tamén teñen que ter algunha atención Especial, entón son tres factores aí, non sei se os nenos teñen que ter algún cuidado especial. Eh, especial, é dicir, é dicir, o mesmo, ter moitísima prudencia co factor engadido de que os rapaces todavía non teñen o grado de razonamiento que temos os adultos. Entón, se hai un rapaz, os pais deben estar moi atentos del todo momento. E notase moita diferenza cando son atletas profesionais ou persoas que adoitan correr a outras que fan menos deporte. Moitísimo. Cando pasan polas vosas mans, notase. Moito en que que diferencias son máis principais. Normalmente o o corredor habitual xa está acostumado pois a coñecer o seu corpo, sabe cando vai pode sufrir unha lesión, normalmente xa ten episodios previos de lesións, entón eh, a orientación é moito máis fácil. sin embargo, unha unha persona, pois que non está feita a este tipo de exercicios, a, as lesións son moito máis máis brutas, é dicir, máis fortes. E despois, pois, o estado físico previo tamén condiciona que esas lesións tarden máis en recuperarse en xente que non está feita o exercicio que en xente que sí está. Unha vez que remata a carreira, que, que tratamentos son os esenciais que dades na, na carpa? Cal, cal pode ser ou non, que non chegue a lesión exactamente, senón, un, hmm. un, un, alguna molestia, non sei, que se soe tratar? Xusto pois... rematar unha prova. Pois, sobre todo, sobre cargas, eh, contraturas musculares, é dicir, o músculo que estivo en sobreuso durante a carrera, pois, necesita aliviar un pouquinho a tensión. E, en, pois, estáse facendo masaxe con xeo, masaxe, estiramento, correcciones posturales, e, sobre todo, o que falábamos antes da, digamos, da orientación do paciente a seguir o control do seu estado físico. Este a Cruz Vermella eh é moi importante en nos eventos deportivos, no que o que nos o que nos toca hoxe falar da carreira, pero o certo é certo que a Cruz Vermella está presente en moitos eventos deportivos, hm mmm, tendo en conta esa presenza, como definirías a presenza de da Cruz Vermella xusto nesta carreira? É moi diferente as vosas funcións o que facedes noutros eventos de, de carácter deportivo? Depende, depende de, sobre todo do deporte que estes a, que estes a atender, non? porque hai deportes que son máis de contacto e outros deportes que, bueno, que son máis tranquilos. Si sí que é verdade que nesta proba eh, bueno, eh, tenemos moita experiencia dentro desta de, de, de mesma proba na, na pedestre, na carrera pedestre, pero si sí que é verdade que que bueno, eh, a nosa experiencia cubrimos moitos deportivos, entón sí que é fácil que se podan repetir situacións que mm. en outros deportes eh, se aplican tamén na, nas carreiras. Pero bueno, eu creo que sobre todo a característica deste evento é a, a magnitude da, da cantidade de xente que vai participar, a cantidade de xente que move o correo galego dentro de, desta proba. Non? É, é todo un poquinho máis magnificado. Uh -huh. Falabas antes ao principio de, de cinco ambulancias, dese posto tamén que está na, na Praza do Obradoiro, a nivel de persoal non se canta xente se so, o, o número exacto ou aproximado e canta xente podes estar ese día o servizo de, da carreira so, Solamente da Cruz Vermella vamos mobilizar uns entre 40 e 50 persoas entre elas eh, personal médico, personal de enfermería e eh, Eh, técnicos de emergencias sanitarias, vai haber eh, socorristas, bueno, un poquinho multidisciplinar, ¿no? pero si uh -huh. sí, sobre unhas 40-50 persoas. Uh -huh. Bueno, bastantes tamén, podemos decir todos ben ocupados, así. Sí, estaremos repartidos por todos sí. os puntos, sobre todo os puntos máis complicados que xa os temos identificados dous carreiras, pero si, sí, sobre todo no no bradoiro que na meta sempre requieren un poquíño máis de de atención ah. nós no, os, os corredores. Bueno, pois pues feito este repaso a cales son as funcións concretas da Cruz Vermella, de do Colexio de de fisioterapeutas, quero ir rematando cunha, cunha opinión vosa sobre esta carreira a marxe de, do que é a vosa función médica non sei, por exemplo, Esther, que como se vive eh, cando, bueno, cando estás tratando xente, pois pues, estás o, o que estás, non? Estás traballando, pero a marxe diso, mmm, como vives esta, esta carreira? Bueno, é, é moi emocionante, no sé. <laughs> emocionante, é moi emocionante, é moi bonito, vela, porque bueno, é a verdade é que da, sobre todo para os participantes, sí que é verdad que pasan por todos os puntos clave da cidade, entón sí que é moi bonito para, para que a cidade, a cidadanía implicase moito na carreira, en, en, público e tal, non, para non ser moi bonito que pasa que, claro, sempre cando estemos nun momento tranquilo, nun no momento que temos que traballar a carreira, sempre que da alguén, eh, bueno, por pois se pasa cualquier cosa, sempre ter ollos en todos lados, pero bueno, directamente xa nos enfocamos no noso traballo e aí sí que facemos un, un punto aparte o que dentro da carreira e eh, facemos un punto de parte e nos dedicamos a, o que a, a noso traballo que é a extensión sanitaria. Bueno, ustedes esa mestura de tensión e de un sí. pouco de relaxación en algún momentiño que se, que se poida, non? Pois, no, por parte dos fisioterapeutas igual o papel é un pouco distinto porque mm. quizáis, pra, sobre todo o que dicías, os estudantes, pois pues, é unha experiencia, non? Para preses fisioterapeutas de vir a un evento deste tipo, eh saber reaccionar nun momento sí. no que xa acumula tanta xente, Supoño. Sí. Ademais é un contacto xa directo co co coa xente da calle, dicir con deportistas, moitas veces pois é casi o primeiro contacto que podes ter cunha persona real porque de feito fanse prácticas en en moitos ámbitos, pero a min páreseme que é moi importante eh acudir a este tipo de eventos porque realmente estás en contacto cunha parte de eso, do que o que falávamos, pois xente que leva moito tempo facendo deporte, que é moi distinto a xente que non fai nunca, pois te rapaces, te xente maior, entón uh -huh. eh ves un abanico moi amplio de de xente que está involucrada, ademais que lle gusta o que fai, que vai a xunto túa porque necesita da túa axuda e iso é moi moi bo para a profesión. Uh -huh. Bueno, dou dúas entidades asistenciais, como decimos, pero moi diferente traballo, non? Pois quizáis os fisioterapeutas poden estar un pouco máis desfrutando da, da experiencia. Na Cruz Vermella teñen que estar pensando o galla non pase nada grave, non? un pouco diferente certo. ese papel, pero estabas afirmando, Esther, mentre falaba a Estrella, dese de, de de contacto, dese de contacto coa rúa, contacto real coa xente non sei se tamén para a xente da, da Cruz Vermella é importante vivir algunha experiencia deste tipo para saber reaccionar tamén. Si, sí, para non se é, é moi importante, bueno, nos temos eh, bueno, temos formación propia hmm. en primeros auxilios, entón para non é moi importante estar cercana a, a xente da cidade, non? O, eh, non somos unha entidade daqui da nosa cidade que cubrimos eh moitas probas deportivas uh -huh. e para nós tamén é unha oportunidade, unha para que se dea coñecer a nosa función e a nosa labor dentro da cidade e tamén para colaborar, pues, por exemplo neste caso co, co, co colexio de fisioterapia que que bueno, tamén é unha oportunidade moi boa para para, bueno, para poñer cousas en común uh -huh. e e bueno, un equipo multidisciplinar moi moi interesante. Bueno, pois pues agora sí que imos rematar agardo que, que a experiencia se xa boa iso que non pase nada grave, que poidades aprender moito as dúas entidades, os dous colectivos, agradecervos que participedes nesa carreira, como decimos, para estar pendentes de que todo o mundo estea ben e de que non pase nada. Sente ben coidada, Esther Estrella, moitas grazas por gracias, estar con nos. Grazas a ti. E nos volveremos xa con máis entrevistas na vindeira semana. Graciñas por atendernos e veremonos o domingo nesa carreira pedestre.